García Villar Sánchez, de primeiro B. Home Pablo. Hai moitos anos, nunha aldea á beira do río, vivía un home que se chamaba Mabal. Tiña unha filla moi hermosa e non quería que ningún mozo se lle achegase. Naquel tempo, as mozas non podían escoller con quen casaba. Se viña un mozo que quería a unha moza por muller, tiña que pedirlle ao seu pai. Era o pai quen daba ou negaba o permiso. Mabale poníalles unha proba a todos os mozos que lle pedían permiso para casar coa súa filla. A proba era a seguinte. Tiñan que traerlle desde o río un cesto cheo de auga. Pero a auga escoaba por entre os vindios do cesto. Era ben difícil que chegase unha pinga a casa de Mabal, para canto máis o cesto cheo. E os mozos marchaban tristes para a súa casa. Un día de primavera apareceu un viaxeiro na aldea. Cando viu a filla de Mabale, quedou enamorado dela e foille a pedir o seu pai. Mabale púxolle a mesa a mesma proba de sempre e ela aceptou. O forasteiro pediu o cesto máis grande que houvese na aldea para echerlo ao río e máis dúas varas para poderlo coller despois. O cesto que lle deron era alto como un home, dos que levan da miña parroquia cando van a apañar as uvas. Tamén pediu que lle axudasen dous mozos da aldea a sacar o cesto do río. A xente da aldea riuse moito vendo o que facía aquel home. Chamábanlle o Home Pablo, porque todos sabían que ninguén podía levar a auga nun cesto. Chegou o día de cumprir a proba e aló meteron no río forasteiro e máis os mozos que lle axudaban. Cando quixeron sacar o cesto, pesaba tanto que as varas romperon o momento. Entón, o home díxolle a Mabale que aquelas varas non aguantaban do cesto e pedille unhas liñas de fume da súa lareira para poñer no sitio das varas. Mabale foi a casa e quixo coller as liñas de fume, pero escapábanlle polo aire, así que volveu e explicoulle ao forasteiro o que pasaba. E entón o forasteiro respondeu, pois se non me traes unhas liñas de fume, non che podo levar un cesto con auga. E Mabale tivo que darlle a razón e o permiso para casar coa súa filla, porque non podemos pedirlle a ninguén que faga unha cousa imposible.